Sí que conseguimos 3 puntos o Cidade de Narón, no partido, tamén do sábado a tarde no pabillón da Gándara. E iso que os amarelos comezaron moi mal, se complicaron moito a vida no primeiro tempo, reaccionaron no segundo, deixaron 3 puntos importantes na casa, 3 puntos fundamentais para meterse na Copa do Rei do vindeiro ano, algo que terán que certificar na xornada final. Se algún dos equipos que saltaron o parquet da Gándara se xogaba algo, ese era o Cidade de Narón. Está claro que cando se arrancou o curso coa idea de xogar por ascender, calquera outra cousa saba pouco. Pero en xogo, aínda teñen os nosos o dereito de meterse na Copa do Rei, un premio menor pero apetecible. En esa loita pola terceira praza teñen vantaxe, aínda que a piques estiveron de desaproveitala. O Santiago Futsal B, un rival de xente xoven e atrevida, puxo en aprietos os homes de Javier Alves, que tiveron que espabilar despois do descanso para evitar un disgusto. Cando se viron contra as cordas, os amarelos reaccionaron e fixeron o xusto para sumar os 3 puntos que les deixa con pé e medio dentro do vindeiro torneo do CAO. Xa dentro do principio se viu que a intensidade do Cidade non era do 100%. Saíron fríos a pista, e aínda que os santiagueses non bordaron a arte do fútbol sala, si tiveron unha virtude, foron moi eficaces. Gracias a iso lograron adiantarse no minuto 5 e meteron máis terra de por medio no 11. Os naroneses intentaban coller o ritmo, pero non eran capaces, e a sombra da sorpresa planeou bastantes minutos pola Gándara. O tempo de lecer tocou refrescar as pernas e renovar as ideas. Lectura de cartilla de Javier Alves que funcionou. Vencedo se viu un equipo distinto, e Vencedo tamén recurtou distancias, cun gol de Alex no 22 de xogo. O dominio xa era para o bando local ante un Santiago que, metido atrás, buscaba sorprender nalgúna contra. A media hora chegou o empate, gracias a David, deixando 10 minutos por diante decisivos. O Cidade lle custou culminar a remontada. Foi no 37, cando Iván puxo en vantaxe os nosos por primeira vez. Golpe duro para o filial compostelán que, pese ao intento final, nadou para morrer na beira. Bocinazo e respiro para os amarelos, os que lles custou bastante máis do agardado deixar o triunfo na casa pese a importancia que tiña. E que os puntos achegan moito Cidade de Narón a esa Copa do Rei. A vantaxe en 2 puntos o albense salmantino cando só resta un encontro para o remate da Liga. Aos naroneses lles toca viaxar a Valladolid para medirse a Universidade que está xa fora desa loita, pero que ten potencial de sobra. Mesmo que lle serviu para impoñerse na Gándara. Como Cidade lle ten o golaveraxe particular gañado o albense, un empate en terras pucelanas sería suficiente. Con esas expectativas se desprazarán os nosos intentando lograr ese objetivo que no seu día puido ser secundario, pero que agora mesmo é a ilusión que lles queda para rematar a campaña cun bo sabor de boca. Hoxe rematamos o programa con 2 novas cun mesmo denominador común, éxito dos nosos a nivel nacional. Por exemplo, no Campeonato de España de Duatlón que tivo lugar en Pontevedra tanto sábado como domingo e que deixou un balance moi positivo para os rapaces e sobre todo as rapazas do Clube Triatlón Ferrol. 4 medallas nas probas principais, 2 de ouro, 1 de prata e outra de bronce que se completou o domingo con outra máis de bronce nos grupos de idade. Gran participación dos nosos e grandes resultados acadados na cidade do Lérez. Esta fin de semana, todos os focos no mundo do triatlón apuntaban cara a Pontevedra. O protagonista era o irmán pequeno, o duatlón. Na cidade do Lérez tiña lugar a proba das probas dentro do calendario nacional, o Campeonato de España, dende cadetes ata absolutos o sábado e os grupos de idade o domingo. Pese a que non estiveron todos os que son, a representación local foi amplia e moi exitosa. Ben sexa das e dos ferroláns de cuna ou ben daqueles, e sobre todo daquelas, adoptadas, que corren baixo as cores do Clube Triatlón Ferrol. E falamos moito en feminino, porque foron elas, unha vez máis, as que deixaron as mellores novas para a nosa delegación. Xa dende a xornada inicial, que foi a que ofreceu os pratos fortes. E xa dende as primeiras carreiras. Entre as cadetes, gran resultado para Inés Santiago. Xoven deportista logrou o subcampeonato tras unha carreira onde sempre estivo arriba. Só 3 segundos separaron do ouro e outros 3 lle permitiron superar o bronce. O día comezaba ben. Seguiu na mesma liña gracias ás Junior. Pasadas as 2 da tarde se deu a saída para a cita que tivo a maior cor ferrolá. Unha catalana que vista as cores branquiazuis confirmou o seu gran estado de forma. Laura Gómez fixe un percorrido perfecto e logrou o título con xustiza. Non sería a única representante do clube nos postos de honra, porque Camila Alonso aguantou ben no segmento decisivo para colgarse o bronce, demostrando que entre as xóvenes o clube de Caranza pinta e moito.
e aínda quedaba o fin de festa. Este chegou co título de campeona de España que se trouxo Melina Alonso de Pontevedra. Foi na franxa de idade sub-23. A Ferrolá cumpriu co seu papel de favorita e tras ser sexta na carreira xunto ás absolutas, foi a primeira por debaixo dos 23 anos en cruzar a meta. Unha caída a privou de loitar polo podio incluso entre a élite. A todo, o papel do sábado das nosas foi notable, e se non levaron algunha medalla máis, por equipos, foi porque lles faltou outra duatleta para completar o exixido, 3 deportistas por prova. Para o domingo quedaron as carreiras para os diferentes grupos de idade, onde o clube ferrolán non marchou de vacío. Foi gracias a Chechu Penas, que logrou rematar terceiro e colgarse o bronce entre a franxa de 30 a 34 anos, marcando ademais o quinto mellor tempo en todos os grupos de idade. Deste xeito conseguiu a súa clasificación para o Mundial de 2014 no mesmo escenario, ou igual que fixeron algúns dos seus compañeiros, como José Ferraces ou Eva Teijeiro. É indudable que a participación dos nosos foi máis que positiva. Os favoritos estiveron onde se agardaba, e ademais houve outras sorpresas agradables que deixaron o pabillón do duatlón local moi arriba. E non menos importante foi a xornada que tiveron que disputar os nosos e as nosas atletas. Comezou a Liga de Clubes, ese campeonato de España que ten o Ría Ferrol femenino na máxima categoría e o Aflelu Narón masculino no seguinte peldaño. Ambos tiveron que desprazarse, unhas máis lonxe, outros máis preto, e acadaron os resultados máis ou menos agardados. Queda unha segunda xornada previa e a terceira decisiva para cumprir os diferentes obxectivos. Dous días intensos para o atletismo nacional e o local en particular, todo gracias á Liga de Clubes, que unha primavera máis está aquí. Lembramos brevemente como é o sistema de competición. Dúas xornadas previas. Na primeira, os equipos se dividen en encontros de 4 e se reparten as posicións, de primeiro a cuarto, dando unha puntuación a cada un. Na segunda, nova disposición, nova sede e mesmo tipo de clasificación. Despois se suman os puntos, se fai unha táboa do 1 ao 16 e os 8 mellores loitarán na terceira xornada polo título e os outros pola permanencia. Ría Ferrol ten a súa punta de lanza no equipo feminino, un clásico na máxima categoría do atletismo nacional e iso xa ten moito mérito. O obxectivo para esta campaña é o mesmo, a permanencia, manterse un ano máis entre a élite. Nesta cita inaugural estivo onde se agardaba. Desprazáronse ata a localidade madrileña de Aranjuez, en fronte o anfitrión, o Maratón, o Unicaja e o Cueva de Nerja. As madrileñas cumpriron cos pronósticos e remataron vencendo con facilidade. Por detrás, todo máis igualado. O Nerja, segundo, con 168 puntos e medio. O Ría, terceiro, con 156, pechando o Unicaja. Entre os nomes propios das nosas, salientar o triunfo, o único, de Lidia Parada en Xabalina. Pratas e bronces houbo máis. Juliana Velázquez, Lidia Casal, Estefanía Guillena, Gloria García e Raquel Suárez foron segundas, sen esquecer os resultados positivos de xóvenes da casa como Claudia Rojo ou Candela Díaz. Para as ferrolás sería un éxito pasar o corte final entre as 8 mellores. Para iso terán que dar aínda máis na segunda xornada que, segundo o regulamento e a falta de confirmación oficial, lles medirá o Benacantil, o potente Barcelona e o Cataluña. Lembrar o que contamos de que Ferrol podía ser sede, pero os cataláns protestaron e gañaron. Pois aí teñen o porqué. A data será o 18 de maio e tras a xornada veremos se o Ría cumpre co obxectivo ou se terá que agardar. Para ver os homes do Aflelu Narón en acción tivemos que agardar ata mañá do domingo. Puxeron rumbo a Vigo para pelexar na pista ante os Celestes, o San Sebastián e o Salamanca dentro da primeira división, a segunda en importancia. Mereceu a pena. Gran actuación dos nosos que demostraron o seu nivel logrando unha meritoria segunda praza, moi preto do Celta, o favorito, e superando o resto de rivais. Traballo do grupo a ter moi en conta con 4 triunfos. Mauro Triana nos 200 lisos, Samuel Paz nos 400 balados, Anxo Blanco no triple salto e Miguel Ángel Durán en xabalina. Iso sen esquecer varios dobretes, que non houbo case ninguna proba sen presencia naronesa no podium. Agora a segunda xornada fronte o Intec Zoiti de Huesca, Universidade do País Vasco e o Decathlon Condi de Elche. De repetir segundo posto, Narón tería moi preto a permanencia e incluso podería loitar no grupo do ascenso. En 3 semanas saímos de dúbidas. Polo momento, hai que celebrar os resultados positivos dos e das nosas atletas.
Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, xe luns día 29 de abril. Nos voltamos, como saben, o venres, aquí en Televisión de Ferrol, para falar de todo sucedido esta semana deportiva e mirar que algún que outro resultado que temos pendente de falar. Por exemplo, un éxito no remo no Campeonato de España de Bateis, co triunfo co Campeonato Nacional para Embarcación Infantil de Acábana. Diso falaremos o venres. Pola nosa banda, nada máis. Que pasen unha feliz noite. Adeus.